Imos coa información deportiva. Preto de 260 atletas daránse cita este domingo no Gran Premio de Triatlón da Pobra. Contará con 750 metros de datación, 21 kilómetros de ciclismo e 5 de carreira a pé. A irrupción da pandemia provocou unha aparente no gran premio de triatlón da Pobra do Carabiñal. Esta fin de semana regresa esta prova coa súa cuarta edición, unha cita programada para este domingo ás 10h30 da mañan. As outras tres edicións saíron, bueno, fantásticas, estuveron moi interesantes, moi ben, moi ben organizadas e a verdad que se pois, a expectativa no Concello e en todo o mundo deportivo de continuar con este proxecto de celebrar os, os triatlóns, o triatón da pobra. Non? Entón este ano, pois, pois por fin imolo e nada pois pues, se eh, organiza o Concello da Pobra con con Astrogal 3498 eh, e coa Federación Galega de de triatlón. E contará tamén coa colaboración da Policía Local e Protección Civil para garantir a seguridade. O circuito contará en total con case 27 km de percorrido. Bueno, nada, o, o primeiro segmento eh, transcurrirá aquí na, na, praia do, na Praia do Areal, onde se van a disputar 750 metros de, de natación, e logo eh, o segmento ciclista consta de, de 20 km que subirán ao o, alto do, o Alto do Maño, transcurrirán pola Praia de, praia de Cabío, para vir pola Carvalleira da Silva, Carretera de Venecia e logo a a carretera xeral hasta hasta Alameda. E logo nada, o percorrido de carreira P consta de de 5 km que vai a a, a transcurrir por toda por toda a zona do do Peirau, tanto Peirau grande comercial como como pequeno. Percorrido polo que pasarán 261 participantes que loitarán por facerse cun o cono campeonato galego, entre eles estará o campeón do mundo da acuatlón, Cristian Fernández va a ser el va a ser el primer triatlón que que corra esta temporada y tengo muchas ganas pues de empezar la semana pasada que de campeón del mundo de acuatlón ahora metemos el segmento de bici y a ver cómo se da la prueba. Que agarda unha proba complicada polo seu circuito. Bastante duro, de hecho vine un rato antes a probarlo y la bicicleta es es interesante. Van a doler las piernas un poquito. La natación, si el mar está como hoy va a ser facilita e la carrera a pie por paseo tamén todo moi llanito. Unha proba que vai pola súa cuarta edición e que o alcalde pobrense, Xosé Luis Piñeiro, agarda que permaneza no calendario deportivo. Este tipo de probas teñen o seu interés, por suposto, desde o punto de vista deportivo, como, como decía, pero tamén desde o punto de vista turístico. Non? O, turismo deportivo cada día está pois, pues, eh, un valor engadido o que xa temos nos concellos como a Pola de Graviñal, e ter a oportunidade de amosar a xente que nos visite pois, toda esta paisaxe que temos de Capraia Urbana de Dos Areos, que é a Praia da Lombiña, que é o percorrido en bici, e bueno, toda a zona portuaria, pois creemos que tamén é importantísimo apoiar estas provas para esa promoción turística. Eu agradecer o traballo da organización, que creo que sempre os apoiamos o máximo posible. O dispositivo de seguridade estará composto tamén por máis dun centenar de voluntarios nesta proba que se desenvolverá o domingo a partir das 10h30 da mañan.